Ola a todos, benvidos a este módulo. Eu son Xacobo de Toro e aquí durante estes vídeos quero contarvos como facer un percorrido virtual con imaxes 360. Que ven sendo isto? Bueno, pois é algo que eu emprego para facer algunhas unidades didácticas nas que, usando unha cámara como esta, 360, vale? Que ten dos lentes, un por diante e outro por detrás, ou ben tamén co noso móvil e unha aplicación chamada Street View, facemos imaxes en 360 grados. Vou explicar cun exemplo. Vou aquí a Xeoclip, que é un dos proxectos nos que colaboro, e no apartado 360 vou a él, teño varias opcións, por exemplo, pois vou aquí a Praia das Catedrais. Na Praia das Catedrais fixemos un percorrido, aquí o temos, con imaxes 360, podemos desplazarnos para arriba, para baixo, de acordo? A partir de cada un dos puntos enlazamos outros que están próximos, por exemplo aquí, vedes que vou desplazándome ao longo da praia, podo ir a esta furna, volver atrás, vamos a continuar. Continuo pola praia adiante, ata esta zona que está aquí o arco, non sei se coñecedes a Praia das Catedrais, non, ainda me falta un poquinho máis. Sigo ata aquí, veña, ata o primeiro arco, perfecto. Entón, aquí, sobre estas imaxes, en 360 grados, podo engadir pois imaxes, aquí vemos este arco, coa praia a mar, podemos dar información, podemos engadir vídeos, que máis podemos facer? Engadir páxinas web, etc. Acceder, como non, a outros dos puntos desta praia, etc. De acordo? Bien, isto é unha das posibilidades que nos dá, é fantástica porque o que nos permite é levar ao noso alumnado por sitios nos que ás veces nos é complicado pois achegar por temas de tempo, por temas de orzamento, por temas miles, non? Como a pandemia do curso pasado que fixo que non puidésemos facer ese tipo de saídas con facilidade, non? Ademais, non podemos leválo a todos os sitios que nos quixéramos. Entón, facer unidades didácticas con este material é fantástico. Outra das opcións é que, se non nos queremos complicar tanto a vida, é contribuir a un proxecto como Google. Aquí vamos, en Google Maps ou en Google Earth. Aquí está, Google Maps. Ahora vou ir á área natural de Chelo, en Paderne, e eu con anterioridade fun coa miña cámara e ubiquei fotos en 360 para que a xente pudera coñecer estos sitios, non? Entón, eu vou aquí, collo este macaquiño que é o símbolo de que hai imaxes 360, estos puntiños. Este é un dos que eu ubiquei, son meus xa. Aquí está, por aquí podes ver o meu coche, a miña familia por aí. Isto que tedes por aquí, como fixen desde o móvil, pois non é perfecto, e tedes por aí un anaco do meu can, de mí mesmo por aí un brazo, pero vedes que para estar sacado con móvil está fantástico, non? Permite montar unha imaxe en 360 con moita calidade, e non só iso, sino que o que nos permite é enlazar varias fotos. Entón, vedes que nos hai aquí esta flechiña, se pinche sobre ela, achégame ao seguinte punto que registrei. Aquí vedes os meus fillos, vale, sigo de paseo, cara adiante. Aquí están pois uns amigos que me acompañaban ese día. Por aí está o meu bastón. Bueno, e ten bastante calidade. Efectivamente, como vos podedes imaginar, ao estar feito neste caso coa cámara do móvil, logo vos ensinarei como é o proceso, pero saca ata 40 fotos, non? E logo as une todas nunha única foto. Entón, pois hai cousas que, como vedes, aquí non anda fino e este tronquiño, pois, parece que está no aire, flotando. Pero bueno, pequenos danos colaterais, posto que nos dá unha idea moi boa, a calidade é bastante grande, vedes que podemos facer zoom sobre ela, bueno. E aínda creo recordar que puxen algún punto máis aquí. Vamos a ver, vedes? Sí, vale, sí, efectivamente. Aínda poderíamos continuar para adiante, de acordo? Pois isto
son dúas das posibilidades que nos ofrecen para que o noso alumnado poida visitar un sitio, neste caso é un espacio natural. Eu sou profesor de bioloxía e zooloxía, facemos estas cousas, os profes de ciencias, xa nos coñecedes, pero nos pode valer pois, para unha visita cultural por un museo, por unha pinacoteca, por un espacio monumental, histórico, pensade, eu que sei, pois unha volta por Santiago de Compostela, visitando os lugares máis característicos, e todo iso podémoslo facer de xeito doado, ben ubicando as fotos con Google Earth ou con Google Maps, ou ben con un programa que vou vos ensinar logo que se chama H5P, que temos nas aulas Moodle, das nosas aulas virtuais, xa montados, e o único que temos que facer é engadir as imaxes en 360, que é moi doadiño, saberedes, e logo sobre elas engadir fotos, imaxes, textos ou incluso vídeos e tamén audio. Así que acompañádeme nos seguintes minutos que creo que vos vai a parecer moi interesante. Imos aló.